unhas notas, estiven elaborando un pensamento, non sei de cando, pero nos últimos días pensando nesa idea da sociedade traumada e traumática, as dúas cousas. E hoxe acordei, todo este pensamento que eu viña traendo levoume a un poema do meu amigo Paulo, e xa me levou ben atrás, porque este é o poema 2 do seu primeiro libro, e hoxe foi como, sí, o Paulo escribiu no aquí, porque o Paulo, eu sempre lle digo a ele, sempre o digo, fai unha forma superior, para min, de filosofía, que é a filosofía en verso, que é colocar un pensamento humanista, existencialista, nunhas poucas palabras ben elixidas e dispostas con esa métrica, esa lírica. Este é o poema. Arrumei o tempo en botes de vidro para ver cuánta vida sen derramar pode gardar o home sen luz. Era a montra da miña vida a me mostrar que, sen andar, todo conduz ao mesmo local. Porque sen me mover estaba a me perder. Aínda así, continuo a ollar para o mesmo lugar, vendo pasar o tempo en botes de cristal. Que maravilla. É fabuloso. Hai que ler ao Paulo, daquela. Como cheguei eu aquí? Daquela ordenei un pouco as ideas para poder pechar un círculo maravilloso. A sociedade do trauma, para min, é unha sociedade dorida, pero que non sabe identificar a súa dor. Fálase do vínculo traumático, porque se fala moitísimo de narcisismo. Eu falo dese narcisismo cultural, que non o nomeo eu, non? Está aí. O vínculo traumático é o que corresponde a unha relación cunha persoa narcisista, de perfil narcisista, é dicir, cun trastorno da personalidade. No narcisismo cultural, digamos que eses comportamentos narcisistas están normalizados, son incluso desexables. Sí, están un pouco no discurso social desa falsa liberdade e desa autonomía que non é tal. Aquela. O vínculo traumático que nos provoca, por exemplo, nunha relación de dous, a sensación de que nunca importamos, non? Que é o que nos mantén nun vínculo traumático? Conseguir que nos queiran. Trátase de lograr que esta persoa me queira, me elixa, sí? E isto tamén se explica na psicoloxía dende a ferida de infancia, onde se reproduce os mesmos patróns nas relacións porque buscamos sanar a ferida. De alguna forma que a outra persoa nos sane a ferida ou elixirnos. Que pasa na sociedade líquida con este narcisismo cultural? Que nunca te elixen nin te descartan, porque ti tampouco nunca elixes nin descartas. Ao final é unha dinámica narcisista mutua, sí? Que se dá? Danse esas portas entreabertas, é como unha persoa que nunca acaba de entrar, nunca acaba de elixirte, os vínculos non se consolidan, mais tampouco se pechan. De alguna forma son como relacións que nunca comezan, parece que sí, pero non, mas nunca rematan tampouco. Lóxico, se nunca comezan, non teñen ningún principio ningún fin, son líquidas, son ambiguas, son inconsistentes, mas non inexistentes nunca. Provócase un amor condicional,
quérote se fas así, mais se fases desta outra maneira non. É traumático porque ti non sabes realmente en que momento chega a validación. É un pouco ao chou, porque non ten que ver co que ti fas. Ten que ver coa necesidade de manter esa distancia que ten a outra persoa, ou ti mesma, non? Xogamos un pouco ás equidistancias, pero estas responden ao medo interior e non realmente ao que fai a outra persoa. Así que hai un amor condicional que dá nun reforzo intermitente, porque ti non sabes o que tes que facer. O que si sabes é que a validación e a falsa escolla que fan de ti é condicional, dependerá do que ti fagas. E aí é onde está a desconexión. Ti non és, ti fas. Ti non és, e logo hai persoas que te valoran. Ti fas para que te validen. Aquí aparecen cousas das que hoxe se falan moito como o ghosting. As persoas desaparecen. E isto déixate cuestionando que hai de malo en ti ou que fixeches. Pero, repito, isto non responde a algo teu. Responde ao que a persoa nese momento sinte que é algo inmaduro e emocional, non? A persoa, víctima dos seus medos e todo isto, actúa aleatoriamente de arredor de ti, orbitándote, pero non respondendo nin ao que ti és nin ao que ti fas. Mas ti cuestionas isto. É aí que nace un vínculo traumático, que diría eu que na sociedade líquida, neste narcisismo cultural, os teus vínculos, o máis deles van ser traumáticos, nun trauma de baixo impacto, nun narcisismo de baixo impacto, pero que non deixa de selo. Difícil de identificar. Daquela, confundimos, por exemplo, o que exista contacto, o non darlle fin aos vínculos, con amizade. A amizade é unha forma de amor, non? Daquela, este é meu amigo, a outra miña amiga, o outro que no Nadal me felicitan e que se acordan do meu aniversario porque teño en Facebook e lle avisa. Sí? E daquela é o meu amigo ou a miña amiga e de vez en cando quedamos e a isto chamámoslle amizade. Mais é só contacto. É unha especie de vínculo residual que non se sostén nun afecto, senón no trauma. E confundimos soster eses vínculos, nunca metelos nese bote de vidro, dicir, pois isto xa foi, coa madurez. Pois chámaselle, por exemplo, inmadurez a bloquear, cando isto son formas de autoprotección nunha sociedade cruelísima, nunha sociedade que provoca en ti un trauma. Vivir no trauma. Vale? Que anotei. Na sociedade líquida todo é sustituíble. Todo é sustituíble, teño opcións infinitas, é unha sensación de querer probar todo sen elexir nin renunciar. Sí? Isto, ademais, é como un bloqueo vital. Non deixo nunca o pasado atrás e non camiño cara adiante. Estou aquí nun mar de cousas que eu probo e de experiencias que vivo e de ilusións de que, non? Iso, de que vivo casi nunha simulación dun paso da vida que non é. É só estar aí. A ver, que anotei aquí sobre o narcisismo cultural? Vale. Falaba eu que é unha cuestión de medo da persoa. É unha ferida
esas feridas de abandono ou de rexeitamento. No medo a ser abandonada ou rexeitada, sí? Manteño esos vínculos que non o son para alimentar o meu ego, porque tamén é, claro, unha sociedade falta de amor propio. Manteño todo a medias por medo a perdelo, pero non teño a capacidade de elixilo. Desde o meu medo ao abandono ou ao rexeitamento, prodúcese un autoabandono, un autorrexeitamento. Sí? Cando eu non elixo, estoume abandonando. Sí? Non me estou elixindo. Non estou elixindo quen eu son e con quen eu me vinculo, non estou construindo. Mais caio en abandonar e rexeitar con todos eses reforzos intermitentes, ese amor condicional, ese agora aparezo, desaparezo, sí? Estou eu recreando aquilo que lle teño medo. Estou proxectando nos demais. Eu abandónote. Eu douche un amor condicional. Eu non te elixo, mais tampouco te deixo marchar. Ou seja, proxecto a miña ferida nos demais. No medo, por exemplo, a que me rexeiten, prefiero rexeitar antes. Sí? Mais non quero, por exemplo, que sexa mutuo, que me rexeiten. É un pouco complexo, pero ao final é unha dinámica mutua. Non te elixo nin te deixo ir. Sí? E ao mesmo tempo, ti vas manterte nese vínculo traumático e ao mellor estás xogando o mesmo xogo. Non me elixes, nin me deixas ir. Nin quedas nin marchas, eu tampouco non quedo nin marcho. Non hai inconsistencia, eso líquido. É absolutamente líquido. Que máis anotei? Bueno, iso, que no anticipar que me rexeiten, estou eu rexeitando. Manter o contacto ese do que falo de, bo Nadal, parabéns, que é o teu aniversario e cousas así. Creo soster un vínculo. Confundimos soster un vínculo con manter un contacto. Soster un vínculo é unha decisión diaria, hai que alimentalo, e de feito non podemos ter moitos. Non hai tempo material. Non se trata tanto desa cousa que nos venderon de tes que elexir ben porque non tes tempo. Ti non tes tempo para soster todos aqueles vínculos que en algún momento tiveches. Sempre hai que deixar ir. A veces isto prodúcese dunha forma natural porque mudan as nosas circunstancias, outras veces hai que decidir. Isto xa non me val. Isto sería moi revolucionario. É moi revolucionario na sociedade actual dicir non. Eu non xogo ao narcisismo cultural. Eu non xogo a esta manipulación de baixo impacto. Eu gardo isto nun tarro de vidro e sigo. E como di o Paulo, dende a distancia podo ver pasar eses tarros de vidro. Mas iso xa está aí. Esta forma é un pouco ter vínculos traumáticos de baixo impacto. Nunha sociedade con narcisismo de baixo impacto, teño que revisar cales deses vínculos meus son vínculos traumáticos. Quer dicir que eu sosteños tamén, eu quero manter o contacto desde ese trauma de baixo impacto. Porque como esta persoa nunca me elixiu, mas tampouco nunca me pechou a porta, non? Non me dixo, hai estes motivos polos que eu necesito romper isto contigo, sostelo aí, sí? E manter aberta a posibilidade de que en algún momento me elixa se dea conta de que eu era unha persoa fabulosa e todo iso. Sería un vínculo traumático de baixo impacto que non me causa un grande disconfort, mas sí
digamos que non me causa unha fenda que sangra e dolorosa, pero hai unha erosión, en min. Si que toca a miña autoestima e a miña posibilidade, por exemplo, de avanzar, incluso de ocupar ese lugar que a persoa ocupaba con outra persoa que si me elixa e que si me valore. Pero ao mantelo aí, non? O sea, xa teño a miña vida como contaminada de vínculos. Vale. Que anotei aquí? Desmontar mitos da sociedade actual. Por exemplo, a liberdade. Disfrazamos o medo de liberdade. Non, eu son libre, non preciso a ninguén, pero, claro, pero sosteño todo porque eu non o preciso, pero claro, en realidade, dependo de que todo iso se sosteña, todo eses vínculos que non son boi nin vaca, que non son nada, nin deixan de ser, son unha forma na que eu sinta que sí, que eu son unha persoa libre, ves? Vou, veño, fago o que quero, e recreo un reforzo intermitente de baixo impacto, e a iso eu chamolle liberdade. E non hai nada de liberdade aí, porque eu dependo de que se sosteñan. Non? Se agora todos os meus vínculos de baixo impacto destes fan como o patiño que di xa está aquí cheguei, tarro, ao estante das conservas. Que che queda? Outro. Na continuidade, a continuidade é unha forma de buscar validación, sí? E hai unha dependencia. Vale. Pero no imaginario colectivo isto é independencia, sí? Disfrazamos a independencia con esa continuidade. E aquí hai para min, un dos símbolos actuais de inmadurez, de sociedade inmadura. Porque é o que dixo eu, non medras, non sigues adiante. Para dicilo cunha metáfora, ti queres camiñar cara ao futuro, pero queres levar todo isto do pasado. Sí? Aquí, para usar o mito de Sísifo, que me gusta moito usalo, son moi fan deste mito, a día de hoxe sírveme case para todo, eu empurro unha pedra cada vez máis grande. Sí? Para usalo metafóricamente, o da cargar unha mochila. Eu quero avanzar, pero eu cada día esa mochila pesa máis, porque non estou disposta a tirar. Isto é inmadurez. Pero ademais sostenme na inmadurez. Non me permite avanzar. É ese bloqueo absoluto onde non racho co pasado, pero tampouco tomo decisións de cara ao futuro. Algo así. E logo, a idea esta de protéxete, protéxome, que se fai atacando. A xente cree que se protexe, pero precisa realmente atacar. Recrear todo este narcisismo, sí? Que hoxe está ben visto. Isto de marcar límites, visto erróneamente, onde atacan, anticipando o abandono, o rexeitamento, están todo o tempo atacando. Mas para validarse, precisan ferirte para dicir, mira, como me protexo. É máis, os vínculos máis sans, aqueles que de verdade te queren polo que és, e queren coidar de ti, querente na súa vida, xenuinamente, queren estar na túa, queren construir, son unha ameaza no mundo actual. Porque esta se confunde o afecto sincero con dependencia. Esta persoa que se me quere meter aquí na vida, vai depender de min e eu isto non o podo soster, porque son unha persoa inmadura e chea de medos.
E ese amor xenuíno, esa amizade auténtica, é unha ameaza. Daquela, perpetúase o trauma, como anotei, perpetúase o trauma alimentando esa ferida que ti tes de abandono ou rexeitamento, anticipándote a un abandono e a un rexeitamento. Porque, ademais, o vínculo san, sólido, que non é líquido, que realmente é un afecto xenuíno, que te queres en condicións, non tes nada que facer. É como o amor sempre é incondicional. Ti existes e, por existir, tes un valor intrínseco e mereces o meu respecto porque ti tes unha dignidade. Sí? Daquela, o meu amor por ti é incondicional, non tes que facer nada, tes que ser. E isto é unha ameaza. Sí? Confúndese con dependencia, cando a dependencia é xusto o outro. Bueno, cada un que pense no que digo. E que apuntei aquí contra o... Bueno, nada, fixen como o resumo que sería o trauma de baixo impacto, son as dinámicas relacionais actuais, sí? E en sí é un trauma, ou seja, son todo vínculos traumáticos de baixo impacto. E daquela, que anotei, mira, ao final é que anotei unha cousa chulísima, vale? Gardar os vínculos intactos sería ese arrumar en botes de vidro que di o Paulo. Isto que dixo, garda o vínculo intacto. E para gardalo, e que non se estraje, non podes seguir, vou non manter porque non. A min isto gustábame, eu queríate, eu elexíate, incondicionalmente, só por ser ti. Daquela, renuncio, vou renunciar a isto, vou non meter, como di o Paulo, nun bote de vidro, pechalo, porque é esta forma, sería como eu fago valioso un vínculo que de verdade me importou, e non estragando, non deixar que baruleza, tendo por aí, conservo. Pechar para sempre sería esa forma de conservar, sí? Aquí fixen unha relación moi bonita porque pensei eu, é que no mundo ao revés de Galeano, sí? Pechar o vínculo, deixalo aí, sería elexilo. No mundo ao revés, que dicía Galeano, non elixir o vínculo é elixilo realmente. Metelo no tarro, como di o Paulo, é darlle valor, é gardalo e poñelo aí, e dicir, non? Este vínculo era importante para min e quero deixalo aquí. Repasei, non? O que dicía, Galeano dicía algo así, non? En Patas Arriba, como que no mundo ao revés están os nenos que teñen, ou seja, estarían os pobres, non? Os que non teñen. Estaría esa opulencia, e el di algo que son, están os nenos que teñen bastante máis ca nada, pero moito menos ca nada. Ou seja, bastante máis, pero moito menos. E isto lembroume que teño un vídeo onde falo de Risco, o metabolismo basal da vida humana de Vicente Risco di que é moito máis ca o indispensable e moito menos ca o superfluo. E atopei aí unha conexión, non? Entre Galeano e Risco. Que isto tamén é estas cousas que dixo, se en distintos lugares do mundo, en distintas épocas, as mesmas persoas chegan ás mesmas conclusións, isto é humano, non? Se o meu pensamento doxe me conecta, xa non co Paulo, aínda que ele escribiu isto sin me coñecer, pero me poden conectar con Galeano e con Risco e ao mesmo tempo atopar que Galeano e Risco dixeron algo tan similar,
podemos dicir que este é un pensamento humano, sí? Que se sostén no existencial e nese humanismo. É maravilloso. Sí, como conectei aquí a Paulo Galeano e Risco co meu propio pensamento. E creo que nada máis. Claro, poderíase explicar moita cousa, pero agora non me quería atrapallar xa. Pero gústame, gústame ese pensamento de gardar. É un acto de amor e respecto. Cando ti renuncias a un vínculo desde o amor, non? A un vínculo que de verdade che importaba, o renunciar estalo poñendo en valor. Soster un vínculo residual porque un día foi importante é unha forma de estragalo, ilo estragando, non? Ir erosionando, mas gardalo, metelo nese tarro de vidro, é unha forma de poñelo en valor. É unha forma do mundo ao revés de Galeano, de elexilo ou non elexilo. Elexilo dunha forma retroactiva. É dicir, era o suficientemente bo para non estragalo. É unha forma de elexirte ti. Elexirte ti no presente, dicir, eu teño que elexir entre esta persoa, pero neste formato traumático e líquido, ou elexirme eu. Logo voume elexir eu. Ata aquí chegamos. E neste elexirte hoxe tamén te elixes con carácter retroactivo. Porque tamén elixes, a parte do vínculo, como significativo para meter nun tarro e gardar aí, elixes a persoa que ti eras dentro dese vínculo. Tamén a conservas. Non sigues dándolle á persoa novas versións de ti para que de vez en cando te valide, sí? Senón que elixes e conservas tamén a túa lembranza. E isto é, iso que eu chamo, honrar a túa existencia. Honrar, celebrar quen és hoxe, pero honrar tamén quen ti eras no pasado. Deixar o pasado atrás, sí? Honralo para camiñar para diante, para avanzar, para madurar logo, desde esa alegría de vivir, celebrando quen és ti, celebrando as túas renuncias, que son ao mesmo tempo escollas. Eu escóllome hoxe. Ai, un pouco rollo, seguro que se entende. Isto era o meu pensamento hoxe. Moi ben. Estou moi orgullosa deste pensamento. A bo fe que sí.